Un cura para cada parroquia. Ya, pero hai xente como ti que non cree e encima toca as narices e todos estamos peor. Bueno, haxa paz, dende logo, liñas abertas como comentaba Juan, se o crego está vendo o programa e quere dar esa versión, por suposto, aquí ten a oportunidade e imos falar agora pois dunha polémica que está dando moito que opinar e esa competencia feroz, parece ser que existe entre funerarias. Fálase de acordos cos hospitais, de subornos, de enganos ás propias familias, e todo isto pois sería a punta do iceberg dun posible negocio oculto tras un momento ben delicado, non? Como é a perda dun ser querido. Hai varias testemunhas que falan dun aproveitamento da vulnerabilidade das persoas nun momento como este, Patiño. Mira, o que estás vendo ahora é un dos problemas que hubo esta semana. Que te morreron tantos No, feligreses? as caixas, as caixas. Os propios cadaleitos. Sí. Que pasou? Que engañan as familias con a mellor caixa do mundo, de cobran unha animalada que a veces sobrepasa o que ti te has contratado como seguro, e van a incinerización e le sacan a caixa e meten outra de menor precio. E volven a vender a esa caixa nova. Bueno, pero non podes acusar ás funerarias así. Pero algún caso concreto. Pero, Roberto, acaba de salir esta semana en noticias estatales. Un caso. Varios casos que estuvieron saliendo. Claro, pero que quere dicir Roberto que non podemos falar das funerarias. Falaremos de algún caso en concreto. Funeral que se han dado. Igual que, hombre, eu continuamente estou dicindo na iglesia é que non podedes, porque veña a funeraria a que vos tedes contratado, non vou dicir nombres, non pode dicir que os ten que levar a ese tanatorio. Ti tes un contrato con esa funeraria e ti podes escoller o tanatorio que ti queres. Que do que hai testemunhas que se queixan tamén, que dende o propio hospital ás veces hai unha serie de acordos, digamos. A mí a mellor a ti te convén que mellor morreu no hospital en Ferrol. Pois te convén a mellor estar ali porque tes familia ali. Pero hai outra xente que a mellor está vivindo en Monfero, ou en Aranga, ou en onde estou eu, e a mellor non quere estar ali, pero a propia funeraria... Non, usted ten que traerlo aquí. No, eso é mentira. Estás falando da funeraria ou da compañía de seguro? É que Galicia é moi peculiar, é o único sitio de España, sabedes que aquí temos a tradición de pagar os mortos, que se chama habitualmente o seguro, que lle chaman nas vilas pequenas, o único seguro que vas a usar seguro. Que vas a usar seguro, bueno, pois polo visto, polo que teño entendido, aparte creo que a parte de España, a rexión de España que ten unha maior penetración neste seguro, moitísima xente polo resto de España non teñen seguro de decesos, aquí sí que é algo que se paga toda a vida. Sí que é verdade que en ocasións, bueno, pois hai diversas categorías aí, eu non sei se andan facendo cambalache de caixas. Pode ser un dos problemas, non se sin seguro, pero perdóname, Patiño, porque imos coñecer... Pagar o límite. O límite. Imos preguntar, imos coñecer mellor como funcionan as funerarias galegas, da man de Jorge Balado, xerente nunha funeraria situada en Lugo. Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Que lle dirías a toda esa xente agora preocupada polas informacións que chegan dunha mafia alrededor da morte? Bueno, eu creo que o primeiro que diría sería desmentir o que acaba de dicir o señor Patiño con respecto ao tema de que as funerarias engañan ou fan cambios de ataúdes ou semejantes trepelerías. É como se falaba dun caso concreto. Esta semana saleu na televisión varios casos. Ten razón, é un caso concreto. Sí, non se pode xeralizar en ningún caso, pero hai denuncias desa línea. Do que dice ou do que pasa cos casos da iglesia ou de algún cura e generalizamos e decimos que o fai, non? Ben, pois aclarado isto, Jorge, decía o que lle podemos decir a xente agora que se preocupa. É dicir, eu penso que quedou perfectamente aclarado, o compadre Patiños fala de diferentes casos que apareceron na prensa, pero, en todo caso, entendo eu que tampouco quería xeralizar para todas as funerarias. Aclarado isto, que lle podemos decir a xente agora preocupada, xente que pague seguro, xente que mellor non pagou o seguro, preocupada por si se ven envoltos no medio de algún engano, de algún calote de estas mafias das que se fala. Bueno, creo que como mafia non existe ninguna. Decir que sí que pode haber prácticas que non sexan as correctas,
pero para iso están, digamos, os usuarios, clientes, aqueles que teñan contratados unha póliza de seguros ou non, que eu creo que o mellor que pode facer calquer persoa cando lle fallece un familiar, que poida directamente chamar a súa funeraria de confianza ou aquela que ela Pero bueno, oportuno, en ese momento a capacidade da persoa para reaccionar non é posible. Claro, Jorge, eu penso que aquí eso estamos... un pouco o enfoque tamén é que, bueno, nas últimas semanas diversas testemunhas falando de diversos centros, de diversos funerarias privadas, o que sexa, sí que denunciaban algúns casos e o foco de atención estaba posto pois na vulnerabilidade que ten unha persoa cando está atravesando a perda dun ser querido, que o mellor sí que a fai como un pouco máis, pois eso, vulnerable a certo tipo de enganos. Entendemos que serán casos moi illados, pero ti que coñeces ben o negocio dende dentro, se un ten a intención de aproveitarse, en que cousas non la poderían coar para estar atentos, non? Se nos pasa. Bueno, eu creo que, como comentaba anteriormente, para que alguén non se sinta engañado, o que ten que facer é tratar de cumplir o seu desexo, non? E se esa persoa pois, quere falar ou chamar ou que lle faga o servizo a unha empresa determinada, o que ten que facer é chamala a ela directamente. Eu vixo ao señor Patiño un pouco preocupado. Eu creo que quizá está el mismo caendo quizá no erro de querer manipular desde o outro lado, quizá da propia figura que el representa, en intentar manipular quizá a algunhas familias, non? Eu creo que é totalmente o contrario, precisamente tratar de evitar eso, para que ningunhas persoas nin outras intenten manipular pues, a calquera persoa que lle fallezca o seu ser querido, non? Independentemente da religión, de onde viva, de cal fora a causa da morte, ou se ten contratado un seguro de decesos ou non. Padre? No, como vou repartir? Se tendrá a súa razón, estou vendo a miña, estou vendo todos os días convivindo, ti convivirás con teus asegurados. Respecto aos sanatorios está pasando moitas veces, porque é que non se pode dicir nombres. Está pasando, ven aquí a este sanatorio porque o seguro. En ese momento a familia non reacciona. Non reacciona. É igual que cando eu podo pedir unha cantidad de dinheiro enorme, en ese momento mo dá, e depois ainda que me mande a certo sitio. Porque pode ser en algún momento, de algún xeito, obrigar a contratar os servizos dunha funeraria en concreto ou dun tanatorio en concreto. Jorge, isto como funciona? A propia lei de competencia dice claro, non? Que existe unha libertad total de elección de empresa funeraria. Entón, a propia lei é clarísima, non hai ningún tipo de imposición, nin que se faga nin por parte. Pero a teoría sí, a teoría sí, pero a práctica non se está dando. Estou falando dun caso das caixas tamén dos cadaritos que falaron este día durante toda unha tarde en televisións nacionales. Entón, non foi un caso exactamente o mismo caso que cando unha persoa pois quere facer un enterro e quizás non sexa religioso, e o cura lle dice que obligatoriamente ten que ser el quen faga isto. Vamos a ver, Jorge, por ir por partes. Antes decías que de vez en cando se dan prácticas que mellor non son de todo correctas. A que prácticas te referías? Pois quizá dende hospitales, como parece esa noticia, tratar de involucrar algunha empresa en concreto por outros intereses que son alleos ao sector, que son intereses particulares. Non me quedou moi claro, non sei se eu podo explicar de outro xeito. Explico como que irades. Quero dicir, como calquera outra actividade, pode haber intereses entre empresas. Neste caso, o máis concreto que se nos dá na nosa rexión, por exemplo, é que multinacionais son propietarias de distintas actividades. Quero dicir, propiedade de compañía de seguros, propiedade de empresas funerarias. E aquí si interesen ou aparecen intereses contrapostos. Aí pode dar lugarse moito máis a menudo pois que se intenten derivar servizos dende unha compañía de seguros hacia unha empresa en concreto. Para que todo quede na casa, por dicirlo de algún xeito coloquial, quero dicir, non? Que haxa un interés en que todos os servizos se contraten dentro dunha serie de empresas. Entón, cal sería o proceso a seguir para saber se algo se sae deso que salten as nosas alarmas? Pois, como comentaba anteriormente, a lei de competencia o dice moi claro, non? Calquer persoa ten total libertad de elección de empresa funeraria. Chegado o momento, o que ten que facer esa familia é, se ten claro que quere contratar unha empresa funeraria en concreto, chamala directamente. Esa empresa, seguro, sexa cal sexa, seguro que vai a facer as xestións oportunas
para que esa familia esteña ben atendida e ter relacións que a compañía de seguros se o ten, ou, se non o ten, poder relacionar e planificar o enterro desa persoa, o ser querido, desa familia como cliente, para que sexa nas mellores condicións posibles. E non exista ningún tipo de engaño ni manipulación. Agora quedou bastante claro como vai o proceso, non? Pois, Jorge, moitísimas gracias por axudarnos a entender esta polémica que temos agora. Non sei, Maximino. Sí, solamente quería decir que eu estou de acordo co padre Patiño nunha cousa. Eu que pasei por esa situación, porque morreron os meus pais a parte xóvenes, un detrás do outro, e tuve que elixir a caixa, tuve que elixir todas esas cousas, eu dicía a todo que sí. O sea, nese momento, que máis che dá? Sabes, o sea, que máis che dá? Está superado pola Claro, profesión. quer dicir, pero teóricamente aí está o profesional sí, pero do nese outro lado, momento, que é o que sabe. iso que eu son un profesional da lei, eu non estou mirando, sabes, o sea, nese momento as leis importanche moi pouco, o sea, se dá exactamente igual. A teoría é moi bonita, pero a Claro, práctica... o sea, a lei aí non é así. aplicas, tes libertade de competencia, sí, por suposto que teño. A pregunta relevante aquí é se hai control dentro do sector. É dicir, que, perfecto, están as normas, a lei de competencia, perfecto, todo eso está ben. A realidade é que é un sector que intervén coas persoas cando as persoas están nun momento moi débil, moi feble. Hai un control por parte do sector, é dicir, estades regulados entre vos mesmos, controlades unhas empresas coas outras que se cumplan as normas, se hai alguén que se está saindo de madre, non hai ninguén que lle poñas máis en riba. Bueno, decir que nós non somos quen de controlarnos uns aos outros, como calquer outro tipo de actividade, quero decir... Moitos sectores teñen autorregulación, a pregunta é non tedes autorregulación? Non sei concretamente a que te refires con autorregulación. Pois un control de que se estén cumplindo as normas por parte de todas as empresas do sector. O que é autorregulación en todos os sectores? Vamos a ver, mira, eu creo que é un tema bastante máis complexo. Cambiando de sector, si falamos do combustible, si falamos do leite, si falamos da automoción, e aparecen cuestións de, como creo que comenta usted, de autorregulación, podemos entrar nun erro totalmente moito máis complexo en o cal non saliría ben parado o cliente. Para existir, digamos, regulación que esteña controlado, existen outros órganos que son os que nos controlan. Con respecto ás prácticas que poida facer algunha empresa ou algunha persona dentro dunha empresa é como calquera outra actividade. Poderá haber xente pois con unha, non sei, a hora de funcionar, que seña máis legal, menos legal, con máis coñecementos e menos coñecemento, con outras intencións. Eu podo dicir que na súa maioría, a maior parte da xente cumple e non trata de engañar a ninguén. Pois, Jorge, moitísimas grazas por aclararnos todo isto. Tamén, de entrada, a falar dun tema que é polémico, representando tamén un pouco o sector, tamén se agradece. Moitísimas grazas. Estou seguro que seguiremos falando deste tema, pero que temos que facer unha pausiña de 4 minutos. Iso si, a volta, volvemos a Sarria, co veciño que deu a voz de alarma na traxedia de onte, pero tamén recordamos, aí está, estamos a ver a Miguel, pero tamén recordamos que íamos dar a sorpresa da súa vida a Maruja, a do Caramacho. Xa tiña a televisión posta, xa ten un ramo de flores. Xa están festexando. Pero creo que non nos está vendo agora Maruja porque está de costas a televisión. Sí. Eu darlle unha sorpresa a unha señora de 100 anos, hai que ir con cuidado. Está moi ben, Roberto, está de maravilla. Está Hai que ir con cuidado, só igual hai que chamar o outro aí. Deberías de cantarlle ti o parabéns ou happy birthday to you. Sí, eu canto, sí. Pero que non lle poñan volumen agora a televisión. En 4 minutos. Estamos de volta, no que andai. Como veixo da funeraria xa. José, que pasa nestas vivendas? Que non pasa? Pasa de todo. Pasa que temos problemas de humedades, de defectos constructivos, o garaxe inundado, os paneles solares non funcionan, e todo desde o inicio da construcción, desde que nos mudamos a vivir aquí. Elena, vos no vosso caso tedes que facer fronte a todas estas condicións insalubres cun neno pequeno. Con 3, que temos 3 fillos, sí.